Hoy mismo la Xunta adjudicaba el contrato para la redacción del proyecto del Centro de Discapacitados que la Consellería de Política Social prevé ubicar en la antigua Escola Fogar de Mariña Mansa. Vai a ter un plantexamento global de centro, polo tanto será nesa definición cando apareza a definición total de prazas, tanto residenciais como de día que vai haber neste centro, pero xa digo, o máis importante é constatar que se cumple o plazo que o conselleiro lle deu ás familias, e que no mes de xullo teríamos esta reunión, que estaría o proxecto adxudicado, que teríamos o crédito orzamentario necesario para a licitación neste ano deste centro, para comenzar canto antes este centro, que é un obxectivo, creo que global de todos e de todas. Esta mañana, además, una delegación de padres podía conocer in situ el edificio que albergará el centro. Eu salientaría, sobre todo, a participación que nos están deixando neste tema. Non nos sentimos apartados deste proxecto, estamos formando parte dil, e para nós eso é moi importante, non? Porque creemos que sí que temos cousas que decir. É normal que nós pidamos unha serie de prazas, un pouco virá definido no proxecto e das posibilidades do propio centro. Defenderemos, por suposto, que estamos a defender dende o primeiro momento, non? Que